Corremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaxinación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaxinación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a catro intrépidos cosmonautas para buscar a imaxinación pola galaxia. Sí, buscarémola, buscarémola. Recoiro co po de estrelas. Eu quero ser coma ese xerif. Eu son unha foraxida que che vai facer a vida imposible, amigo. Iso é o que ti crees. Eu serei o teu axudante de xerif, Fioncha. Paréceme ben, compañeiro. Eu formarei parte da banda de Pencas Joe. Ok. Entremos en acción. Oh. Que ben me senta este sombreiro. Ei, mirade o meu revólver. Eh? Ese tiña que ser o revólver do xerif. Pois agora é o de Pencas Joy. Iso teremos que velo. Somos a banda de foraxidos máis temida desta beira da galaxia. Recoiro co po de estrelas. Quero ese revólver. O xerif sempre ten o mellor revólver. Pero ti es un xerif cativeiro e non poderás con nós. Eu se non é con ese revólver non xogo. Pois como agora estamos no oeste, teredes que facer un duelo. Paréceme ben. Basta de catar, forasteira. Déixate de leria, xerif. Nótase que non coñeces a Pencas Joe. Espérote no rancho do Outeiro, entre Lusco e Fusco. Alí nos veremos. Non sabes onde te metes, xerif de pacotilla. Oes, perriño. Pencas Joe non sabe que está a falar co xerif máis rápido da Galega. Ti sí que non sabes con quen te vas a enfrontar, amigo. Atención! Cando soe a quinta badalada, poderedes disparar. A gañadora do duelo é Pencas Joe. Fiuncho, levanta. O xogo rematou. Veña, Fiuncho, deixa de facerte morto. Mi madriña querida! Morreu de verdade! Ai, Fiunchiño, non morras. Ai, que fixen? Non sei o que pasou. Merliño, podes resucitalo co corno. O meu corno non é tan milagreiro. Créestelo. Es un paspán! Ese tipo de bromas non se fan. Ai, Fiunchiño, non morras. Fiuncho, este tipo de cousas está moi mal facelas. Déixate de lerias, Fiuncho. Imos pra que Lida nos conte o conto. Título: Xogando ás adiviñas. Autora: Carmen Vaz. Ilustracións: Suso Cubeiro. Editorial: Everest Galicia. Hoxe, como temos un libro de adiviñas, trouxen un amigo que me vai axudar a contalas. Fachán! Hola, hola, hola. Dilles como te chamas. Calcetín. Hola, Calcetín. Hola. Estás preparado para xogar ás adiviñas? Sí. Seguro? Sí. Pois aí vai a primeira. Asubía e non fala. Bole e non baila. Corre lixeiro e non ten patas. E non ten patas? No. Isto é o río! No. O vento! Sí, é o vento. Acertaches. Moi ben, eres moi listo. A ver, que che vexo así como moi nervioso. Vamos a facer unha segunda adiviña. Sí. Estás preparado? Sí. Atende. Na miña cabeza só hai dentes. Non verás ollos por máis que o intentes. Este é moi fácil. Sí, a ver. É o allo. Pois sí, acertastes. Eres listo como un allo. Sí, outra. A ver, outra. Son moi friorenta. Vístome con sete gabáns. Ah, con sete? Sí. Son moi friorenta. Vístome con sete gabáns, bufanda castaña e calcetíns de lan. Oh, o que calcetíns? Sí, bufanda castaña e calcetíns de lan. Déxame pensar. O allo! Non, o allo xa era antes. Ah, a mazán! Non, a mazán non é castaña. Ah, a cebola! É a cebola! É a cebola que sí, dime, é a cebola, verdad que sí, sí? Sí. Ai, que listo son. A ver, outra, dime outra que quero acertar outra. A ver. A ver, espera, cálmate. A ver, outra déxame pensar. A ver. Sei falar contigo apurado e devagar. Sei de case todo e non sei andar. E non sei andar. Non. E sabes de casi todo. Sí. E falas apurado e devagar. Sí. O teléfono. Non. Ah, dame unha pista. É unha cousa con moita fantasía. Ah, unha cousa con moita fantasía. Ai, xa sei, son os libros. Sí, son os libros. Sí, ai, que ben, que contento. Queredes facerme traballar, pero a min gústame xogar. Facer cousas divertidas a cachón, aventuras con moita paixón. Agora xa non me enfado, cos libros estou emocionado. Lendo con moita atención, medrará nosa imaginación. Recoiro co po de estrelas, oh.